Miñas donas cabaleiros, xentes de peso e miúda, veño dar novas dun feito que ameaza o río Ulla. Unha macrocelulosa no corazón de Galicia, que consome tanta auga como Lugo e provincia. En Portugal non nos queren, polo que desfan e matan, e veñen aquí ondanos e polo proveito que sacan. Tan vizosa gallardía que gastan estes señores, que afirman que o seu negocio vai a recender a flores. Altri é o nome que leva tan cobizoso proxecto, pro que queren que poñamos 300 millóns de euros. Diñeiro que ven de Europa, que sae dos nosos petos, para activar a economía, os fondos Next Generation. O PP ventou negocio, meteu baza de contado e postulou a Grenalia, venden o país a cachos. Nos quedamos co eucalipto, cubrindo as mellores terras, eles levan o recurso e o Ulla cheo de merda. Que se vas comprar papeles para escribir ou para limpar, está criado en Galicia, fabricado en Portugal. E o goberno nada dixo, antes que as urnas falaran, dúas celulosas nunha rueda non dicía nada. Ángeles A de Melide diz que non leu o proxecto, que para iso é conselleira e non para perder o tempo. Se para Ence non valía ningún río de Galicia, tal como fallou hai moito a interesada xustiza. Como pode ser que agora, cando lles convén a eles, para altri si que vale raios, parta delincuentes, queren tomarnos por parvos, non temos Galicia en venda, se tan chollo é ese chollo, Portugal está a espera. E se seguides teimando en espoliar esta terra, desde o leite ao mexillón estamos en pé de guerra. Desde o leite ao mexillón estamos en pé de guerra.